solidariedad fui a hablar. ¿Usted quiere que haga una medalla que tiene una cruz y una corona? Hasta el ojal de la chaqueta, no sé. Sí, que Y le dice la que está colgada, ¿no? Sí, que quiere llevar el Ah. Algo de eso puede tener que ser. Ay, sí. Pruebas Mocutu, ¿oyes? tenemos Macuto ahí. La encomienda de San Hermenegildo. Ah, San Hermenegildo. La encomienda de San ¿Y Hermenegildo. cómo la conseguiste? Es una concesión oficial y que está pagada también, que me la paga mensual. Vale, vale. Son 35 años de buen comportamiento en la empresa. Vamos por aquí. Por el libro. Voy a dar un pequeño a este hombre que me quería muchísimo. Soy sancristana de él, que era muy guapo, tan guapito. Teresa. No sé, ¿Quito? Gracias. Nada, nada. Mira, era teu paraguas. Era meu, sí. Despois doucho por Imos iniciar o acto, temos a honra de empezar. Grazas por convidarnos a participar nesta homenaxe tan merecida para o noso don Alfonso. Con todo cariño vamos a participar con a nosa música. Estou acompañada de Elía Vilas, unha violinista que está rematando a súa carreira. Tamén se animou a acompañarme e tal. Imos empezar xa con unha peza que se titula Adorna.
collendo artera boa, cantas obras de valor do noso artista Camilo, tan fermosa colección que logrou atesorar o gran tamaño xestido. Achégate ao Carballar, mergúllate naquel mar do seu mundo creativo. Rúas, florestas frondosas, camiñando, camiñando, soños e realidades, magia brotando dos campos, escultor, pintor e grexio, na beleza e liberdade, con arelas para o mundo, de paz e fraternidade. Gracias por facer comunidade e gracias por facer parroquia. Gracias, Alfonso. Para todas, para todos, un saúdo de benvida a este acto especial de cariño e empatía, no que a parroquia do Ío, un territorio entre mares, agasalla a un dos seus fillos máis preclaro e salientable. 2 décadas guiando con bo tino a embarcación, facendo de contramestre, temoneiro e patrón, prestando o seu apoio a plans socioculturais, evaluando tendencias sobre artes visuais. Anse Colla, ioense, douto investigador, traballando ao seu abeiro, foi sacando conclusións. Convidámolo a que fale desta colaboración. Alfonso Fernández Sotelo, que así se lle conoce na parroquia do Ío, pois tamén é coñecido como Emilio, no ámbito do exército. Naceu nunha familia humilde no ano 1935. De neno asistiu ás escolas daquela época, das que se lembra aínda na escola de Doña Emilia e Dona Elena, no Pazo do Outeiro. Xa de mozo, estudou no seminario de Tui. Máis tarde ingresou no exército, onde se graduou ata o grao de comandante, destinado en Ceuta como capellán. Licenciouse e doutorouse en arqueoloxía, sendo a súa especialidade nas producións cerámicas medievais musulmáns.
Foi director do Museo e conselleiro de Bellas Artes polo Ministerio do Goberno de Felipe González e vicepresidente da Comisión do Patrimonio. Estamos ben seguros que das alegrías e satisfaccións máis importantes da súa vida foi cando Alfonso descubriu unha basílica paleocristiana no 1987. Na súa xubilación regresou á súa parroquia natal e con tempo encargouse de administrar e impartir a doutrina no Ío. Preocupouse por dar a coñecer a vida de grandes artistas locais, como os escultores Xoán Piñeiro e Manolo Colla, a quen lle encargou a fabricación dun fermoso cruceiro que hoxe preside e adobía o eido da súa casa. Asegura Alfonso que o cruceiro do Ío ten dous autores, un intelectual que caería na persoa do párroco Juan Manuel Míguez e outro sería un autor material que se correspondería coa figura do mestre Cerviño, a persoa de Ignacio Cerviño Quinteiro, para nós o mellor escultor galego do século XIX, que pasou polas nosas terras. Alfonso, permitime indagar no arquivo parroquial, que debo agradecerlle e aplaudir esta decisión que é primordial a hora dun investigador. Alfonso é unha persoa seria e estricta, psicólogo, amigable, inimigo dos enfados, e culto. Alfonso, grazas polos teus consellos, polos teus apoios e pola túa empatía. Alfonso é un home moi usuario da ferramenta que arranxa tantos problemas e enfrontamentos, como é o diálogo. Grazas, Alfonso, por moito tempo máis. Moitas gracias. Nas salas da Fundación debatían sobre artes. Non sempre estaban de acordo, pois son temas opinables. Os seus cadros son poesía, expresións de estampas vivas, que deben catalogarse de auténticas maravillas. De experiencias compartidas no Foro da Mangallona disertará Núñez Jalda, pintora e profesora. Hola, buenos días a todos y a todas. Este homenaje no es solo por la mente brillante de don Alfonso, nuestro querido, respetado y admirado don Alfonso, ni por sus éxitos profesionales, ni por sus éxitos académicos, por sus hallazgos arqueológicos, por la creación y la dirección del Museo de Ceuta y sobre todo por esa humanidad que él tiene. Hoy, en este pueblo tan acogedor y tan bonito como es la parroquia do Ío, la asociación Fonte Nova, sus amigos, sus feligreses, sus vecinos, queremos poner en valor algo que pasa bastante desapercibido en la gente que lo ve desde fuera, y es su exquisita y leal amistad y su humanidad integral, esa que todo lo abarca y a todos nos acoge. Don Alfonso ha dado gran parte de su vida entre documentos, libros, archivos, entre el polvo de los yacimientos arqueológicos y entre la seda de su sacra vestidura, es decir, entre lo humano y lo divino. Ha perseguido la huella del ser humano, la ha estudiado, ha tratado de comprenderla, la ha restaurado y la ha recuperado. Pero mi querido Alfonso, te has olvidado de algo muy importante, la huella imborrable que dejas cada día en todos y cada uno de nosotros. Estoy muy nerviosa. Aún no terminé. Gracias por no mirarnos desde la altura, por acompañarnos constantemente a nuestro lado
enseñándonos con tus sabios consejos cómo llegar a dejar también nosotros nuestra humilde huella entre esta bella e imperfecta humanidad. Hoy para ti es un gran día, para nosotros es un día inolvidable. Sabemos que desde hoy y para siempre te quedarás aquí, en el corazón de Io y en el corazón de todos nosotros. Muchísimas gracias a todos por la asistencia y por el cariño demostrado a don Alfonso. Museo do Carballal, toda unha institución nestas terras do Morrazo e que non ten parangón. Paseniñamente foi enchéndose de contidos, 3.200 obras dos máis variados estilos. Conforman a Fundación persoeiros relevantes, entre eles don Alfonso, doutor en Historia das Artes, ao que dedicamos hoxe este acto emotivo. Das virtudes do egrexio fala Camaño Sestido. Bo día, boa tarde. Grazas a todos e a todas por respaldar esta sentida pero tamén necesaria homenaxe. As homenaxes débense facer en vida, porque despois teñen pouco sentido, simplemente quedaría para a lembranza. Neste caso, imos falar de un personaxe que seguramente, se faláramos del na súa dedicación pastoral, sería doado, non? Porque é ben coñecida. Porén, imos falar del nos outros aspectos, no aspecto humano, no aspecto, sobre todo, cultural, como investigador, como antropólogo, como profesor universitario, que poucos coñecíamos ese dato, non? Como crítico de arte, como investigador da arte, pero sobre todo no seu conxunto, non? Como realizador, un pouco potenciador das posibilidades que se poden conseguir a través da cultura e puntualmente das artes. Das artes, estou falando das artes plásticas, das artes musicais, das artes escénicas, que temos que aproveitar esa situación porque o mundo necesita desta mensaxe, porque consumamos unha lingua común que ten a mesma traducción, a mesma lectura que nas antípodas. Por lo tanto, gracias músicos, gracias artistas, gracias investigadores, gracias xente da farándula, porque aí temos que apostar todos. Emilio Alfonso Fernández Sotelo, acabamos de facerlle fai o día 4 do próximo mes que cumplirá 91 anos, nos 90 anos fixemos unha homenaxe na Fundación Casa Museo Camaño Sestido a Mangallona, e dai surde precisamente de unha publicación que fixen de unha obra que se titulaba 90 pétalos de luz, e dai surde o que cantou sentilmente, que para min é un piropo, para nós é un piropo, eses 90 pétalos que nos dedicaba Antonio Rial e a Coral Queixumes. Grazas tamén a eles. A investigación que se dá desde Emilio Alfonso Fernández Sotelo ven dada desde a sabiduría. A veces non é doado pensar que nunha mesma persoa, nunha mesma cabeza, nun mesmo cerebro se acumule tanta información para dedicarlla a construcción ou a reconstrucción dunha sociedade que está moi precaria e necesitada deses traballos seus.
Cando chega hasta Sevilla, despois de un exercicio corto pastoral por Galiza, chega hasta Sevilla e o primeiro é matricularse na Facultade de Belas Artes, consigue licenciarse en Filosofía e Historia, Xeografía e Historia, sección de Arte, polo tanto sae un filósofo, sae un historiador, logo vai ampliando con diversidade, non? Como antropólogo, como por distintas universidades, Granada tamén, Ceuta tamén, pero Sevilla vai decidir un pouco o que vai ser a súa grande, inmensa e fruitífera trayectoria. Sería complexo abundar sobre estas situacións, pero dar unhas pinceladas por o que xa comentou Anxo Colla, non? Que o seu traballo é merecedor de unha consideración importantísima, toda vez que nos achega a historia, a única basílica paleocristiana existente que se saiba no planeta, ou as murallas romanas ceutíes, ou a Salazón tamén. É un experto en arte e arqueoloxía africana, pero vai a ser tamén decisivo ese traballo que non son capaz de escuitar e máis de falar. Non son capaz de escuitar e máis de falar. Estou improvisando. Bueno, en que iba? Donde iba? Ti non sabes donde iba porque estabas falando con... Bueno, perdón, vou dar... Sí, que se preparen os de violonchelo, pero estamos concluindo aquí. Quería solo dar estas pinceladas respecto das publicacións que dan fe dese traballo de investigación. 3 publicacións sobre a cerámica hispano-musulmana da Sala Arqueolóxica de Ceuta. O brocal do Pozo hispano-musulmán, zócalos pintados hispano-musulmáns en Ceuta, Pedro Navarro e as galerías subterráneas. 2 publicacións realizadas sobre a Ceuta medieval, aportación aos estudios das cerámicas. Decir neste inciso que é considerado un dos 5 estudiosos máis importantes do mundo nas fábricas cerámicas de alta época. Cartografía de Ceuta, tamén é cartógrafo, tamén é fotógrafo, que fai o único traballo que hai de fotografía aérea é a feita por Emilio Alfonso. Tamén foi periodista, tamén fixo traballos de radio, por exemplo, aqueles traballos que eran fantásticos, que a raíz daí fixemos unha publicación, a súa última, non a derradeira, pero a súa última publicación, que se titula El arte como pretexto, e fai uns programas durante moito tempo que se titulaba E mañana será outro día, porque concluía ás 12 en punto de cada noite, concluía ese espacio. Hai un apartado que é moi interesante, que é Doas de Cristal, que está dentro precisamente deso. Continuaríamos con 2 publicacións da Basílica Tardorromana de Ceuta, un vertedeiro do século III de Ceuta, as arracadas de Ceuta, a muralla romana de Ceuta, cerámicas islámicas, os hilos da arqueoloxía ceutí, os hilos medievais na arqueoloxía ceutí, pezas de osos torneadas e decoradas en Ceuta, testemunhas do cristianismo en Septec, que é Ceuta, cerámica hispano-musulmana, algo máis sobre a cerámica bicroma, cando se empeza a combinar cromáticamente os decorados cerámicos. Basílica e necrópoli paleocristiana de Ceuta, muralla romana, excavacións en Ceuta na Praza do Cristo I, e despois, estos últimos anos, eu quero decir que coñezo a
Alfonso inaugúrase a Casa da Cultura, da que fun responsable durante a miña vida activa ou activa aí como funcionario. Inaugurouse o 16 de xullo, debe ser, sí, de 1989. E eu coñezo porque eu esquezo moitas cousas, entre elas esta, non? Pero sei que foi moi ao inicio da inauguración da Casa da Cultura e viña da man de Manolo Colla Franco, outro amigo, outro artista do que tamén xa nomeou Anxo. Colla presentou como arqueólogo. Eu non sabía que era cura, pero sí que me interesaba como nese outro espacio. E dai veñen unhas publicacións, porque el traballou desde esa, todos os xoves, el e máis chola, traballaron arreo na Mangallona, porque había moita obra. Falamos de 3.200 máis 20 ou 30.000 máis que hai encarpetadas. 3.200 son as que están a disposición. E dai veñen unhas publicacións, por exemplo, Xoan Piñeiro, escultor, Manolo Colla, escultor, Camaño Sestido, que non lembro, retratos, Camaño Sestido, poeta de lo cotidiano. E a última desta saída, como decía, é a de el arte como pretexto. Decir que sigue traballando, aínda a pesar desa dificultade, sigue traballando porque ten para 2 publicacións de investigación e ten unha peza que saldrá, que a publicaremos desde a Mangallona, que é unha especie de anexo a esa publicación que había feito xa sobre Manolo Colla. Grazas a todos e a todas e parabéns por ter un personaxe tan senlleiro, tan singular e tan humano. A todas e a todos, non me tocaba a mí falar agora aquí, a alcaldesa non pode estar, Sagrario que estuvo hasta ahora teniendo alcalde todo que marchar a celebrar unha boda, entón, bueno, pero é un privilegio ser do IO. Daros as gracias a todos e a todas as que están aquí, a todas as persoas que fixeron posible este homenaxe impresionante, don Alfonso. Tamén especialmente a todas as persoas que tomaron a iniciativa para que nós estuveramos aquí, que, bueno, foi un traballo que tamén é un traballo de campo e que tamén hai que agradecerlo. Bueno, en canto a don Alfonso, eu só vou a dicirle gracias. Gracias por o legado que nos deixa. Gracias por a pegada que nos deixa. Simplemente dicirle que ojalá
nos nosos corazóns, que o vai a ver, que estou segurísima, hai xa sempre ese rinconciño para agradecerle todo cando fixo con os vecinos do Mío. Debía ser posible decir gracias y ya está. Pero es que también la amistad tiene muchas vueltas y revueltas y hay que considerarlas también. Yo si estoy aquí ahora mismo es porque soy amigo de todos ustedes. De lo contrario no estaría aquí. Yo solo estoy en un sitio que esté a gusto. Y estoy a gusto cuando estoy entre amigos. Y nos comprendemos. Aunque nos sintamos y opinemos igual. Es imposible eso. Pero el respeto nace de la amistad. Y por eso yo quería hablar de la amistad. Muy brevemente, ¿verdad? Para que comprendamos lo que nos va dando la vida a nosotros dos. Y a los amigos todos. Si nos unimos, tenemos esa conciencia de amistad, de trabajar por la parroquia, por el municipio, por donde haremos cosas buenas. Si nos dividimos y empezamos este tiempo discutiendo de no sé qué, y se nos van las horas y seguimos discutiendo, pero todo sigue igual, es que ahí no hay amistad, porque la gente no se entiende. Y en la amistad es donde se entiende la gente. La amistad es como una máquina grande que va deshaciendo entuertos y va aclarando cosas. Y cuando los aclara, se va para otro sitio, porque también necesita la amistad en otro sitio. Y allí sigue trabajando la amistad, hasta que las dificultades todas se van sobrepasando. Y así, si llegáramos a hacer un puño de gente importante, de amigos, pues la parroquia sería más parroquia y el municipio sería más municipio, por la fuerza nuestra, por la fuerza que nos impulsa la amistad entre nosotros mismos, porque nos entendemos, aunque no pensemos igual. Eso es lo verdad. Ahí está también la grandeza nuestra también, que sepamos entendernos aunque no pensemos igual, pero sabemos escucharnos, que es lo principal. Bueno, pues yo quería, con la palabra gracias, darme por cumplido, pero no puede ser, porque la amistad es una cosa que debe ir con nosotros mismos. Yo observé cuando vine por primera vez, vosotros siempre a la mar, 6 meses, un año, no sé cuántos años, meses, y sufríais. Y yo venía a casa cada 6 meses y veía aquí cosas, hombre, que me gustaban, y por tanto las recuerdo, ¿verdad? En mi casa, en aquel tiempo, cuando yo me ausenté, a primera marea, entonces pensé que en mi casa se estaba elaborando una amistad con alguna familia, con niños pequeños, pero que era muy especial. Claro, yo, acostumbrado a ver los libros abiertos, no veía lo que me rodeaba, ¿verdad? Y ahí empecé a ver y a admirar algo, y es esto, la amistad. El Papa Francisco, se pasó unos minutos o lo que le hiciera falta, como discutía una pareja de novios allí en la plaza de San Pedro, y él se sonreía, pero ellos siguen discutiendo hasta que al final se arreglaron y se abrazaron, y el Padre Francisco se fue feliz también para su habitación y nos dejó esta recomendación: nunca os acostéis enfadados. No hay hombre importante si detrás no tiene una mujer importante. Eso Don Alfonso, finalizamos o acto agradecendo a todos e a todas estar presente e haber colaborado nese busto impresionante que nos deixou a obra de Marcos Escudero. Non sei se Marcos quere dicir algo aquí. Non? Bueno, Marcos fala coa obra, non fala de palabra. Moi ben, pois xala. Gracias a todos.